como con cualquier outro rival, o sea, o torneo o trofeo hai que xogalo con a ambición de poder gañar outro ano máis, eh, calquer rival que podíamos tocar nos podía ter a mesma dificultad, entonces a partir de aí nos traballaremos nesa semifinal para intentar plantarnos na final. Si, sí, nos non vamos a valorar neste caso as categorías onde xeven o resto dos, dos rivais, pero sí que vamos a intentar o que, que si gañar o trofeo outra vez. Eh, nese va ser o noso objetivo e a nosa ilusión por eh, neste trofeo, neste caso. Bueno, pues, con a mesma dificultad que ahora mismo con o primeiro rival que tenemos. Se si non conseguimos hacer na, eh, pasar a primeira primeira semifinal contra os Cesantes, pouco podemos hacer con os demás. O sea, entonces, centrarnos ahora mismo no Cesantes, que é o primeiro rival que temos neste caso, e eh, a partir de aí, despois, ver que eh, Si chegamos a, a, a final, ver quen, quen sería o rival con que nos enfrontamos. Bueno, non un tropezo, pero si sí, bueno, unha pequena desilusión neste caso, nos eh, evidentemente como todo equipo que compite en, todo tipo de trofeos ou competicións, quere gañar os seus partidos e se, se pode llegar, chegar o máis arriba posible, pois pues, moito mellor. A partir de aí es nos traballaremos para que non suceda eso e trataremos de que chegue, chegar a final e intentar consiga gañar o, o trofeo neste caso. Bueno, neste caso, eh, con respecto ao primeiro equipo, bueno, pues, o inicio non é o deseado por todo o mundo, podía suceder como, pode, como podía suceder outro, outro tipo de cousas. Nos creemos no traio que facemos, eh, creemos que a, ao longo da competición iremos mellorando iso e que bueno, pues, trataremos de, de que paso a paso consigamos ir salindo de abaixo para ponernos en situación muito máis cómoda e poder xogar con moita máis tranquilidade. Despois, neste caso, eh, o filial que moi probablemente sexa o equipo que xogue o neste caso o trofeo Concello é eh, un equipo que, bueno, empezou ben a competición, a pesar da primeira derrota na casa ou no primeiro partido pero que, bueno, xa enderezou o rumbo nas dúas seguintes, eh, que, bueno, que a priori creo que ten un equipo moi competitivo para poder eh, pelexar un ano máis o que o, o ascenso a primeira regional e tamén neste caso no trofeo Concello Redondel